Veña, xa está a cea. Non teño fame. Como non? Hoxe toca a cociña fusión. Espaguetis con quechu e mexilóns de lata. Eu paso. Aló. Ui, aquí pasache algo, Conta, veña. Saiume unha cana nun collón. Uf, é a primeira, non? Claro, esa é a peor. Compañeiro, é duro afrontar a propia mortalidade. Pero compre ser fortes. Acordo a min de pequenos que todo nos semellaba que era un camiño eterno por diante. O primeiro peliño negro que lle enseñabas aos colegas no escroto. E logo medras e daste de conta de que estamos neste mundo de prestado. Somos ninguén. Todo ten a súa fin. Persoas, as civilizacións, o mesmo universo. Luareiros e luareiras, benvidos a unha nova edición de Luar. Con vos, Xosé Ramón Galloso. Bueno, todo menos o luar. Queres falar comigo, non? Sí. O que pasa é que non sei como dicircho. Poñerlle fin a unha relación é duro. Fala, que non pasa nada. Creo que deberíamos tomarnos un tempo. Oh. Pillar as vacacións? Onde queres ir? Non, falo separados, estar un tempo sós. Que marche veño máis tarde? Eu falaba de máis tempo. O fin de semana? Ou meses. Bueno, como queiras. Si o que digo sempre, cando unha relación vai ben, que máis dan as distancias? Non, é que non quero unha relación. Si como amigos para tomar un café ou algo Ves, así. eso é boa idea. Pedimos un café. Poñerlle fin a unha relación é duro. Sobre todo se o teu mozo é idiota. Vai tomar polo cu! Estás pensando nun trío, Mira, molo. Fillos de Breogán! Esquecedes os sinsabores da semana, as broncas do xefe e esas multas a traizón do radar detrás da curva que xe hai que ser fillote. Porque chegou a hora do voso ídolo, un superheroe de pura raza galega, o Capitán Xeceta! Capitán Xeceta! Un grupo terrorista asaltou un dos edificios emblemáticos do país. E ameazan con executar a todos os ocupantes despois de terribles torturas. Ten que facer algo, Capitán Xeceta. Ou senón non solta algunha das súas sentencias para quedarmos tranquilos. Desta vez non, camaradas. Onde está ese edificio? Non lle dixemos. É o Parlamento de Galicia. E teñen de referirse ao presidente e a todos os parlamentarios. A todo porco lle chega o seu San Martiño. Marcelino, ponlle outra. Pon outra ronda. Refaixo de Rosalía! As forzas do mal xa cantaban vitoria, pero non contaban con o noso defensor, o Capitán Xeceta! Sí, señor, un heroe á altura do país. Nota sempre, paisano! Miña nai que simos comer o domingo. Fai ilusión. Que sí.
Un whisky dobre, por favor. E a continuación, Telegaita convídaos a que escachen da risa con Os Gallegos, humor do país. Los siguientes... Siéntense, por favor. Buenos días. Buenos días. Mire, señorita, miramos por menús. É verdad, que primeira consulta. Sí, así es. Soy José. Que no, pare. ¿Pero qué hace? É que me saí un furúnculo no cu. No, están confundidos. Esto no es una consulta médica. Soy una consejera matrimonial. É iso que é. É que nós moi listos non somos. Como non fomos á escola? Verán, aquí ayudamos a las parejas que tienen problemas conyugales. Por ejemplo, ustedes. ¿Qué tal les va sexualmente hablando? Que en la cama, vamos, ¿qué tal? Ai, na cama. Moi bien. Ao principio falta. Pero ano pasado compramos o colchón. Que diferentes! Iso era porque a min faime dormir na artesa. Porque vai un racho dunha preca! Non me busques maruja que me encuentres. No. Me refiero a que con qué frecuencia hacen ustedes el amor. Ai, el amor. Ora, Cando se puede, cuando hai cuartos. ¿Qué? ¿Eso qué tiene que ver? Vai pensar que son fratis as putas. No, me refiero a usted y a su esposa. Con maruja. Pero usted mirou para ela. pois este parece un home disfrazado, polo amor de Dios. Mire, Maruxa, ¿es usted feliz en este matrimonio? Porque hay miles de hombres que ni son alcohólicos, ni frecuentan prostíbulos y ni siquiera pegan a sus esposas. Creo que fala dos maricóns, Manu. Pero o maricón non carca! ¡Basta! ¡Dios, no he visto nada igual! Par de retardados, joder. Homófobos, reaccionarios, degenerados, maltratadores... ¿Pero qué tipo de personas son ustedes? ¡Somos gallegos! Sí. Adrián Brandán, estudante e revolucionario! Os mozos e mozas galegos debemos reafirmar na nosa identidade galega. É triste presenciar como pouco a pouco estamos a abandonar nosos costumes e as nosas tradicións en favor de outras impostas polo poder central e os más media. Debemos rebelarnos contra esta globalización antes de que destrúa a nosa idiosincrasia nacional. É por iso que reivindicamos, de xeito pacífico, máis enérxico, a supremacía dos costumes tradicionais. Pero Tron, ya solo te pregunté si querías una pirula. Quítame esa merdallada de diante. Na Galiza, fariña e licor café, como se fixa toda a vida. Será do país, non? De Colombia, tío. Bueno, tamén é un país. Os consellos domésticos de Criterio. Uf, esta vida moderna é un inferno. Frega, fai a cama, barre, fai a compra, cociña e volta a fregar. E así todos os putos días. Se houbera unha forma de acabar dunha vez para sempre con todas as tarefas domésticas... Vaya! Isto sí que é un reto. Pois a verdade é que... sí que o hai! Sí, Claro! Só tes que poñer un pijama cagado, unha gorra do Papa con pins e baixar á rúa facendo ruidos guturais. Así, a xente pensará que es un desequilibrado mental sen familia
E vivirás internado nun centro onde non pegarás pancada. E con drogas gratis. ¡Ah! Un detalliño sen importancia. Procura que o centro onde che internen non sexa religioso. E iso porque... ¡Vicario, cabrón! Tranquilo, que logo che cambian as habas. ¡Ata sempre, amiguiños! É unha nova de urxencia. O científico Stephen Hawking ven de declarar que a fin do universo é inminente. A fin do universo, pero non pode ser. Pero cando? Pois ten que ser xa, se o de Stephen Hawking. Pero somos moi novos para morrer, joder. Non hai tempo para lamentarse. Temos que aproveitar estes últimos momentos e disfrutalos a tope. A ver, que che gustaría facer? Beber unha botella de licor café. E meter toda a farlopa que nos queda. Botar un polvo. Non hai tempo para ligar, E unhas pallas así a man cambiada? Feito. Algún capricho máis? Pois mira, sempre quixen espirme dentro da catedral e cajarlle ao apóstolo na cabeza. E a ti? Bueno, xa só queda unha cousa. Preparado, amigo? Preparado. Desculpen a interrupción, pero estamos a ter dificultades técnicas. Como dicíamos, o científico Stephen Hawking ven de declarar que o fin do universo é inminente e terá lugar nun prazo non superior aos 6.000 millóns de anos. Un momento, estamos a receber unha nova de última hora. Adiante, corresponsal en Compostela. Sí, están a vivir momentos de tremenda tensión. Acaban de entrar 2 mozos anónimos completamente intoxicados e están a espirse na catedral. Como lle contamos. Atención, está a chegarse ao apóstolo e... Non pode ser! Está a cagar arriba do apóstolo! Oh, meu Deus! E agora outro! Estoy por riba, ven algo solto! Exclusiva mundial, espectadores da Telejaita! Exclusiva mundial! O apóstolo Santiago está cheo de merda! Aquí remata a tempada de Non Saímos do Lixo. Desde a dirección queremos agradecer a vosa presencia ao outro lado das pantallas e agardamos de todo corazón que este pequeniño programa vos gustara. Porque, sendo xustos, debería de ser vos que nos dá as grazas. Así tamén vedes o programa de gratis. Así descansades un pouco e deixades desfacervos pallas no ordenador, que xa nos coñecemos. Porque digo eu que o programa vos gustará. Porque se non vos gusta, que coño facedes vendo o final? Sodes gilipollas. Ou que só vedes por criticar? Porque sabedes por onde me paso eu as vosas críticas? Polas putas tetas! A mí me das vacilar! Por aquí! E de tomar polo cu, panda de cabróns! Que vos dé! Lávate, Pelegrín, viene el Chacobeo.